Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Hoxe traemos outra data que sempre hai que lembrar e que facemos aquí cada ano, 25N, o Día da Eliminación da Violencia contra a Muller. E sempre nos gusta facer un balance de ano a ano como vai a situación, se mellora, non mellora, se están facendo avances a nivel da xustiza, por exemplo. Así que, como son moitos temas dos que falar, presentamos xa nosas convidadas no día de hoxe. Como sempre, un placer ter aquí de novo a fundadora da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, Rosa Fontaíña. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, gracias. Tamén nos acompaña a voceira de Resposta Feminista e coordinadora de Comando Igualdade, Blanca Fernández. Que tal? Moi boa tarde. Boas, que tal? Tamén nos acompaña a psicóloga Sara del Valle. Que tal? Moi boa tarde. E a abogada especializada en violencia de xénero, Ana García Costas. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, así, facendo, digamos, un análise da situación, parece que neste contexto de polarización política, de extremismos, a sensación que me dá a mí personalmente que están aumentando os discursos negacionistas, neste caso, da violencia de xénero. Rosa, ti que notas? Solo tes esa sensación. Bueno, por eso está despois, para comentarme se isto é unha realidade. Isto é unha barbaridade. É unha barbaridade porque, claro, que falaba antes da televisión, que mira a xente, que miran. Xa non vayamos o que a xuventude nas redes, non sei que, non sei quanto, pero a xente maior que tamén fai as súas valoracións e moitas veces que mira nas televisións negacionistas cuidado, que andan a por as mulleres como hai moitísimos anos que non se facía, en todos os eidos, e andan a por as mulleres, e eu miro como se o estuvera vivindo. Tremendo, tremendo que está pasando, e se realmente estes movimientos políticos tan degenerados, porque o son, non saltaran con eso a todos os medios, efectivamente que non, a cidadanía non estaría, pero hai unha reflexión moi grande que facer, porque a cidadanía cree todo eso e apoia de alguna maneira todo isto contra as mulleres. É que das mulleres agora en este momento se está falando como hai 30 anos ou 40, non hai 20 nin 10. Ser as mujeres culpables, as mujeres tal, as niñas que van desta maneira, as outras que están en unha plataforma que non sei nin chamarlle, e o caso é que a cidadanía responde a eso que eles van dicindo, elas, non? E iso é o máis preocupante de todo. Para mí é o máis preocupante de todo. Sí, sí. Blanca, que ti estás coas novas xeracións, ti que percibes? Sí, o sea, eu vexo que é unha realidade todos estes mensaxes de polarización, de desinformación, de odio. Eu creo que é transversal a idade, podemos velo como están presentes nos medios, no eido da política, e tamén pois nos institutos, claro. Considero que a mocidade é víctima tamén deste contexto sociopolítico, e tamén é un sector da poboación que está creéndose todas estas mensaxes. Eu, por dar un pouquiño de luz e de esperanza, claro, como coordinadora do Comando Igualdade, eu podo estar cada luns, cada semana, con mocidade que ten moitas ganas de reflexionar, que ten pensamento crítico, que de maneira voluntaria veñen despois do seu horario lectivo. Nese comando unha dúbida, que porcentaxe hai de mozos e mozas? A verdade é que hai moitas máis mozas, máis nenas, adolescentes que eles. Xusto este ano temos un incremento de nenos. Bueno, é unha boa sinal. Sí, sen dúbida, sen dúbida. Pero, bueno, sei que a realidade é esa, moitas máis nenas que teñen moitas dúbidas, inquedanzas, bueno, pois resolvena con nós, comigo e con Priscila, tamén a coñeces, dende fai moitos anos estamos ali en La Mais Eu, e, bueno, pois estando cara a mocidade, acompañándoos, claro. Sara, que ti tamén estás nun ámbito educativo, ti como percibes a situación actual? Eu creo que evolucionamos un pouco homes e mulleres a diferentes ritmos, entón creo que as mozas, aínda que, bueno, hai algunhas que tamén están un pouco, noto retroceso tamén nelas, están avanzando a diferentes ritmos. Eu creo que os rapaces custalles a unha parte deles entender cal pode ser o seu novo rol. Entón están
co tema social, sobre todo, porque ademais é que isto non se pode tampouco analizar simplemente como a nivel estatal, senón eu creo que é un problema global, que ven principalmente coas redes sociais, como están instrumentalizando isto. Bueno, falei noutras ocasións cando veño aquí, de que creo que os algoritmos e as redes sociais están promovendo unha serie de mensaxes super extremistas que sí, como ben di Rosa, estamos volvendo como aos anos 60, incluso, o sea, temos rapaces dicindo que a muller ten que ser sumisa, que ten que estar na casa, que ten que servir, bueno, creo que hai un problema global, e iso, claro, é difícil de parar, non? Porque non é mesmo no Estado, creo que estamos, bueno, tendo unhas políticas cada vez máis igualitarias, estamos evolucionando, pero como frenamos as grandes compañías este discurso? Bueno, que hai que poñer moitos máis medios, sobre todo, por exemplo, no ámbito educativo, para ensinarlles tamén a razonar, a contrarrestar esas ideas, non? Para conseguir que vean as mulleres como as súas compañeiras de vida, non como alguén que está por debaixo. Sí. Ana, ti que traballas con víctimas, ademais. Pois, a ver, sí que é certo que hai unha completa e grave involución a tempos pasados. Eu que levo traballando no ámbito da violencia sobre a muller incluso antes da lei de medidas integrales que é do 2004, o sea, fai máis de 25 anos. Sí que é certo que a min o que me parece é que desde os responsables, vamos a dicir políticos, os responsables nos ámbitos das institucións, por lo menos unha parte deles, ha perdido a vergoña a ir en contra de todo o movimento feminista. Entón, non lles custa nada, pois como foi o caso, perdoade que personalice, pero parece moi grave as declaracións do alcalde de Alpedrete, que foi, pois nada, fai uns días, manifestando que non era violencia de xénero esta situación de que un veciño da súa contorna asesinara con 50 puñaladas a súa muller, que había sido fruto de que era unha situación de enfermedade psicolóxica, que bebía, que non sei que non sei canto. É terrible que a ciudadanía lle chegue, despois de tantos anos de loita contra a violencia machista, de loita contra a violencia de xénero, que un responsable público teña a desfachatez de presentarse ante un micrófono con estas declaracións justificando que era moi bo pai, pero o sea, é que é inadmisible que no século XXI se fagan este tipo de declaracións. É igual o responsable político que sea, e que non se pode permitir que se transmita este mensaxe, porque iso conleva moitas consecuencias. Ademais, iso cala, é o que cala na ciudadanía. Si de arriba traen este mensaxe, pois tamén, claro, na ciudadanía, no ámbito no que eu me movo, que é o ámbito judicial, pois o mismo. Todo son como ciclos. Eu veño observando, porque levo violencia dende hai moitos anos, como decía, que é como ciclo, é como cíclico. Cada certo tempo entramos nunha época en que como que se rebaixa o nivel de aceptación de determinados comportamentos que supón violencia machista. E, sen embargo, pois, bueno, podría máis ou menos situar, pois, pouco despois da lei de violencia, todo o mundo estaba superconcienciado, polo menos no ámbito no que eu me movía, do que era a violencia machista. Pois uns anos despois volvemos a esta situación de comportamentos laxos. Falando todo o mundo, eu falo, insisto, no meu ámbito, o sea, falo de xulgados, falo de sentencias, en cousas que noutros momentos interpretábase como un feito que encaixaba dentro dun delito de maltrato, pois igual, hoy non. Esa situación
no fondo é unha interpretación dun feito, porque unha sentencia interpreta o feito que se lle pon diante do xuíz para valorar. Bueno, xa que entraches neste ámbito judicial, Rosa, ti tamén o comentabas moitas veces aquí, mellorou a resposta, ti crees, do sistema judicial ante estes casos? Eu creo que ahora mismo en Vigo, polo menos co xuez de violencia, está traballando bastante ben. O novo, non? Que chegou hai pouco. Sí, polo menos é un xuez que as sentencias, bueno, parecennos axeitadas, coa valoración que se fai aí dentro da rede, con psicólogas, con todo tipo de xente, e sobre todo unha cousa que asiliza máis as cousas que os que estaban antes. Bueno, que estaban antes era un desastre, pero que este ahora mismo parece que se está traballando bastante ben con el. E agora, nós o que estábamos digo, nós, ainda que eu xa non estou na rede. Bueno, colaboras coa rede. Son colaboradora, podo representar a rede ainda en moitos sitios, botarlle unha man. Quero decir que isto que saíra de que o xuez de violencia iba a ter que facerse cargo tamén das violacións de todo isto en nenos, en adolescentes, en non sei que, porque vamos a ver, é verdade que o xuez de violencia xa estaba levando moito desto, pero era principalmente nas mulleres vítimas de violencia, porque son abusadas sexualmente. Eu, desde logo, os miles que mirei, podía haber unha excepción, vamos. Pero agora temos unha noticia boa, que esperamos que sea verdad, que se cumpla, que dice que para 1 de xaneiro que se van a poñer un xuez especificamente para eso, para atender violacións e cousas de cativos, supoño que será tamén abusos sexuais por parte, bueno, un pouco a violencia esta nos nenos, nenas e xuventude, non? E pensamos que eso pode ser un bo avance, non? Veremos. Veremos. Claro, que se... Non sei se podo interrumpir. Claro, adiante, sí. Interrumpo. Vale, bueno, dende o 1 de outubro deste ano, a violencia de xénero, consecuencia das modificacións que se fixeron na lei do sí o sí, na famosa denostada lei do sí o sí, para mí non, pero denostada para moitos. As violencias sexuales están dentro do ámbito da violencia de xénero, é dicir, esa lei a que enmarca os delitos de agresión sexual, trata de seres humanos, explotación... pero se non hai servicios... Sí, non, pero é que o que faltaba, digamos, era... dotar de recursos a lei. Facer unha lei procesal que é, digamos, a forma do fondo que supón a lei do sí o sí, é dicir, a lei 10 do 22 di isto violencia de xénero, pero procesalmente había que facer unha reforma profunda da lei de enxuiciamento criminal para dotar de competencias, neste caso, o xuzgado de violencia sobre a muller. Efectivamente, xa dende o mes pasado, o xuzgado de violencia está xa facéndose cargo das agresións sexuais, aunque non haxan sido parte de parella ou exparella. Sí, claro, pero é que se non dá para violencia sobre a muller, como vai a estar... Sí que hai unha dotación, hai un xuzgado que está reforzando o xuzgado de violencia sobre a muller. No, pero ahora que van a poñer outro. Sí, ahora mismo, como xa a cousa empezou, en esta ciudad hai moitas denuncias de violencia sexual, moitas. Claro que hai moitas. Vale, claro, evidentemente, sobrecargar un xuzgado que xa ten unha doble función civil, penal, porque o xuzgado de violencia sobre a muller, cando hai un procedimento penal, tamén hai procedimentos civiles que ten que levar medidas, liquidacións de sociedades de gananciais, todo iso. Que marcharon xueces, vos porque non podían máis coa carga que tiñan. Ese é un problema, o sea, estos xuíces de Vigo, evidentemente Vigo é unha cidade con moitos litixios. Claro, decían os casos. Efectivamente, pero no eido da violencia sexual está ahora reforzando o xuiz de violencia o xuzgado de instrucción número 8 de Vigo.
pero, bueno, ainda así, o xulgado de instrucción número 8 tamén ten moita sobrecarga de É diligencias a saber de outro se tipo. ten a formación que ten que ter para facer estas, porque esa é outra, que tamén hai que formar moito obviamente. xente dos xulgados, non só o xuez, o Hai que- secretario, a exacto. secretaria, os xulgados teñen que mellorar moito, Sí. moito teñen que mellorar. Eso era o punto de vista que eu quería tamén un pouco aportar desde o punto de vista do sistema judicial. Evidentemente, sí que é certo que todos teñen que mellorar, pero a min, polo menos no ámbito no que eu traballo, sí que é certo que é de valorar os esforzos de ampliar recursos para axudar as víctimas de violencia. Pues, Oficina de Atención á Víctima, por exemplo, para min é un recurso cos profesionais que tengo frente, é un recurso que está aportando cousas positivas para as víctimas que acuden ao xulgado, non só o acompañamento, sino un pouco a preparación dese momento previo ao xuicio. Para iso, considero que sí é un recurso positivo. O Centro de Emerxencia de 24 horas que está no Meixoeiro para as víctimas de agresión sexual. No Cunqueiro, non? Ai, perdón, sempre digo no Meixoeiro, non sei por qué. No Álvaro Cunqueiro tamén é un recurso importante. No ámbito do IMELGA, do Instituto de Medicina Legal, tamén hai unha unidade de valoración integral para as víctimas de Pero violencia. moi mal o IMELGA, moi mal. Bueno, esta unidade... O IMELGA non se pode defender de ninguna das maneiras. Non, a ver, No. neste caso que coñezo a unidade de valoración, porque eu, aparte de víctimas de violencia, tamén levo trata, que agora é delito de violencia, pero ata outro día non. O funcionamento que eu valoro nos procedimentos a efectos prácticos, para min, ben. Ora, claro. Pois é a primeira vez que escoito eso. Sí. Felicítote. Porque, claro, porque nós levamos todo desde o principio denunciando as valoracións que fai o IMELGA que perxudican moitísimo as mulleres, moitísimo. Pero refíreste ao psicosocial. Refírome ao IMELGA que está no xulgado, Claro, que pero- é o Instituto de Medicina Legal, Sí, que pero- parece que non era tan legal tampouco, pero estaba. Non sei, desde o IMELGA fanse valoracións físicas, cando hai unha Claro. lesión, unha víctima, Far e valoracións. tamén fanse os informes psicosociais. Vamos a deixar que falen Claro, algo tamén sí, Blanca Sara. Pero o IMELGA, ti sabes ben que a valoración que fai o IMELGA influye moitísimo logo nunha sentencia. Ten un valor que non ten ninguna outra aportación. E entonces, se fan as valoracións que fan, porque nós temos visto cousas na rede que parecían imposibles que alguén pudera ir, es que parece que iba a por a víctima. E nós denunciámoslo moitas veces, o tema do IMELGA. Agora ten outra coordinación, eu non é que estuvera contra a Belén, que a conozo hai 35 anos, me parece. Pero era, bueno, con decirche que o IMELGA ás nosas jornadas non ven. E sabes por que non ven? Porque dice que ya te acabamos. Non ya te acabamos. Estábamos nas jornadas e facíanse valoracións do que funciona, do que non, hai sitios en Vigo que nós vemos que non funcionan nada e que hai xente que as defende, pois non sei por qué, porque realmente en estas cousas, se non se é obxectivo, tampouco non se pode avanzar. Vamos a deixar a Blanca Sara como ven este tema da resposta do sistema judicial. Bueno, eu creo que en Vigo é a cidade máis poboada de toda Galiza e, polo tanto, é a cidade con máis denuncias. As mulleres estánse a encontrar un sistema lento, burocrático, pouco humano e moitas veces saturado, que funciona a veces que non chega nin a tempo. Entón, eu considero que efectivamente hai avances a nivel judicial e legal, pero necesitamos de dotar de recursos e facer fincapé na prevención, no acompañamento, na formación, a todas estas persoas que interveñen neste proceso, é dicir, dende os policías, que é o primeiro cando ti pos unha denuncia, logo no proceso judicial. Evidentemente, eu creo que
os avances das leis están moi ben, pero se non se dotan de recursos é papel mollado. E perdona que quero facer incidencia en que moitas veces tamén non hai canles de denuncia reais e seguras. Por exemplo, eu creo que un caso que no feminismo galego afectou tremendamente foi o feminicidio da traballadora do SAF, que é o Servicio de Axuda no Fogar, de aquí de Porriño. De Mercedes, non? Teresa, sí. Efectivamente, estamos a falar dunha persoa, dunha muller que asesinarola mentras ela traballaba coidando. É dicir, gran parte da sociedade entende que a violencia de xénero ocorre e acontece no eido da parella, no eido da familia, pero hai moitísimas máis violencias de xénero, hai moitas violencias machistas, unha larga lista que senón non acabamos nin hoxe nin mañá, e creo que este tipo de violencia estrutural institucional pode verse, porque isto é unha falla moi grande na protección destas traballadoras, o sea, son persoas que están a traballar sostendo a prol do sistema, con persoas dependentes, con persoas con discapacidade, o propio sistema non as protexe, non hai unha canle, eu non vexo que o sistema estea a escoitar a estas traballadoras, a estas mulleres, que en moitos casos é que, claro, eu son traballadora social, eu teño moito contacto coas traballadoras nas residencias, nos centros de persoas con discapacidade, coas mulleres que traballan no SAF, entón, isto é unha realidade que afecta moitísimo e que, claro, pedir un cambio de turno, por exemplo, é que se non vai unha, vai a outra. Estamos normalizando unhas violencias, uns abusos, donde evidentemente hai un rol de poder, que esa persoa está abusando do seu poder, abusando de diversas maneras as traballadoras que traballan a prol do sistema. Entón, eu creo que cando no feminismo estamos falando dende hai moitos anos dun sistema que poña o eixo nos cuidados, é isto tamén. Escoitalas, é un sistema que as teña en conta, que as crea, que as escoite e que as acompañe logo en todo o proceso. Solo un inciso. O feminicidio é, coa lei do sí o sí, é violencia de xénero. Forma parte tamén do... O sea, neste caso da traballadora do SAF, de Porriño... É feminicidio, o artigo 1 e 3 da lei do sí o sí, da 22, forma parte dos delitos de violencia de xénero. Pero sabedes como están contabilizando? O sea, que hai o ano pasado 99 mulleres asesinadas, salen las notas oficiales, dicen 34. Rosa, pero eso é o que decíamos antes. Esos son os mensaxes e quen aporta esos mensaxes. Quen aporta esos mensaxes? Como e de onde? A administración é que nos aporta. Claro, pero quen? De onde? Dependendo de... Do partido que goberna, queres dicir? Por favor, obviamente. Eso está claro, non? Obviamente. Eu quero che pedir disculpas porque eu son moi emotiva. E como nós no Imelga tuvemos tantas barbaridades de informes, denunciamos tantas veces, fomos á Xunta de Galicia a falar de que non... Rosa, eu creo que quizáis ti me falabas dos informes psicosociais, que en parte sí estou de acordo contigo, pero os psicosociais, dependían do Imelga, eran equipos, digamos, contratados fora do propio Instituto de Imelga. A privatización é outro punto. No, aquí era no propio xulgado. Te podes imaginar que chegue a rede unha moza que teña hematomas por todas partes, nas pernas, nos brazos, na espalda, no isto, no outro, e no Imelga fagan a valoración de que pudo ser ella. Pero eso vivimos, e con cousas gravísimas, que levamos protestando pois a rede desde sempre. E que son recursos que deberían de estar dotados por fondos públicos. Perdona, o do xulgado que dices ti, pois aí sí que non se entende como nun sitio destos pois poden ter unha traballadora social que cumpre o contrato e que se tienen que marchar porque cogen outra nueva porque non sei que. A ver, nós temos que facer cousas na rede que as miramos fatal, porque non temos recursos para poder facelo como nós queremos. Pero que un sitio destos, nos xulgados,
pois marche a traballadora social ou pode ser a psicóloga, en este caso eu falo da traballadora porque unha traballadora que parece que funcionaba estupendamente, polo menos con nós sí, era moi boa coas mulleres e tal, e en contra non xa non estou, porque acabei o contrato. O sea, eso nestes... A ver, en estos sitios non se pode permitir, sabes? Vamos a deixar falar a pobre Sara, que le dá tempo sin poder participar. Volvemos non ao da ampliación das competencias no xuzgado, non penso que estamos con eso. Pareceme positivo que se engada a violencia sexual e a trata nestes xuzgados porque creo que vai permitir que haxa personal máis especializado e concretamente o tema da violencia sexual me parece complicado de valorar, sobre todo porque bueno, son cuadros de estrés postraumático, moitas veces estaba bloqueada a información ou tamén por sumisións químicas, etc. Entón, creo que é moi positivo que sexa un persoal super especializado porque se é verdad que está ben formado, vai valorar moito mellor as casuísticas que se podan dar. Outra cousa é que despois poñan a calquera aí sen formación e estemos na de sempre, pero bueno, en principio parece positivo. Bueno, pois temos que facer xa un alto no camiño e seguimos neste Vigo Debate.